Eu son Verónica Marí e son a responsable detrás da marca de Sopa de Nuez. O concepto de Sopa de Nuez é realizar roupa unisex empregando sempre tecidos antigos, dos anos 80 e 90 cara atrás. A miña filosofía é eso, é reutilizar tecidos antigos para darlles un novo lavado de cara. Bueno, pois eu estudiei na Mestre Mateo e xa no terceiro curso xa decidín que quería ter a miña propia marca. Entón, con outra chica, que se chama Noelia, fixemos unha primeira marca que se chamaba Romina con Encarna e cumplimos un pouco así a filosofía de roupa divertida e de carácter atemporal. Que pasou que, por circunstancias da vida, tivemos que separarnos e eu decidín seguir co proxecto. E claro, como o noso logo en Romina con Encarna eran dous homes con unhas cabezas de cerebro rosas, pois cando cambiei toda a marca e fixen a nova, pois dixen, bueno, agora teño que buscar un novo nome. Entón a cousa foi que eu non sabía moi ben onde meterme, quería que me relacionaran un pouco coa marca anterior, e entón as nais, que son moi sabias, díxome, ti tes que chamarte Sopa de Nuez, porque ti sempre de pequeniña facías sopas de noces. Entón, claro, a noz asemellase un montón ao cerebro e por eso teño as noces rosas. O proceso de creación o que fago é que, para min o primordial, sempre son os tecidos. Entón, dedícome a buscar tecidos ou en ferias, ou vou a casas de señoras que vendían antes tecidos ou que tiñan antiguas tendas de telas, e aí o que fago é que lle merco o tecido e a cantidade que haxa. Unha vez feito isto, eu realizo patróns. Os patróns son máis ben dun carácter bastante, por así decirlo, antiguos. Tamén me baso un pouquiño nos anos 80, pero tamén intento poñerle un pouco de carácter actual, entón despois fago o patrón, corto os tecidos e confecciono todo. Tamén todo o que son os botóns e as fornituras tamén son antigos, todo me dedico a buscalo. E logo tamén é moi importante na miña marca o que é o proceso de ilustración. Eu dedícome a facer ilustracións tanto en prendas xa feitas ou en láminas, en tote bags, en camisetas. E sempre as ilustracións que teñen un certo carácter reivindicativo, vale? Entón o proceso que fago é serigrafiar e todo o que vai a cor, todo vai pintado a man, con unhas tintas especiais que aguantan moi ben os lavados. A min o que máis me gusta do meu traballo é ter a liberdade de facer o que eu queiro. É dicir, eu non vou facer algo que alguén me pida, fago sempre o que a min me gusta. Me gusta un montón o proceso de ir buscar as telas, coller os tecidos, falar coa xente e despois poder ver como esas telas que igual non se lles daba non tiñan ningún futuro, pois teñen outro lavado de cara e son prendas realmente moi boas. Pois estar en Artesanía de Galicia é un plus, porque é como certificar a calidade dos teus produtos. E ao final ese recoñecemento, a verdade é que te impulsa, dache moitísimas oportunidades. Eu, por exemplo, gracias á Artesanía de Galicia, puiden estar en ferias internacionais, como na Feria de Milán, ou noutras feiras, ao mellor de carácter máis nacional. Pero é a opción, a oportunidade que te dan para ser vista en máis sitios.